filólogo, que é unha palabra moi fermosa, construída sobre dous étimos gregos, e o amante da palabra e todo o que a palabra significa. Para min, Ricardo Carballo Calero, polo que o coñecín personalmente, pero tamén por todo o que o leín e o que o recordo, era un filólogo en estado puro, non? O era na súa maneira de expresarse, na súa maneira de utilizar a lingua, cos seus distintos rexistros en función de quen era o seu interlocutor en cada momento, non? Pero logo tamén era un filólogo absolutamente completo. Hai outra palabra grega que eu penso que igualmente lle serviría a don Ricardo, que é a de polímata, é dicir, alguén que ten uns coñecementos amplísimos, enciclopédicos, no seu caso, sobre todo, en relación coa lingua e a literatura, ou, mellor dicilo en plural, as linguas e as literaturas, e logo tamén en función de Galicia, non?